A Garda Civil investiga un tráxico e extraño suceso no concello coruñés de Abegondo. A aparición dunha muller de mediana idade morta na súa casa coa súa nai de 87 anos inconsciente na mesma vivenda. Atopáranos os bombeiros logo de que un familiar avisara ao 112 de que levaba días sen saber delas. Polo momento están abertas todas as hipóteses. A anciá acabou falecendo tamén no hospital ao pouco de chegar. Había un chico que creo que dijo que era sobrino de ellas. Y yo tampoco quería molestar. Y sí, un bombero creo que me dijo que había una fallecida y una señora mayor que estaba inconsciente. Ahí vivía la señora mayor, pero estaba muy bien, que estaba siempre ahí en la huerta y tal. Y una hija, parece ser que trabaja en Coruña. Compraron ahí la casa hace poco y bueno, claro que está uno medio fastidiado. Boas tardes, xoves 20 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. En Santiago, hoxe intentaba clarexarse no xuízo se as probas de ADN apuntan ou non á culpabilidade do acusado de pretender matar un menor de idade ás portas dunha discoteca. Lembren que o acusado é un home novo de 24 anos no momento dos feitos que asegura que el non foi e que tamén o ferirán a el. Pois ben, a proba do ADN determina que o acusado tiña sangue da vítima no suadoiro que levaba e no peto do pantalón, compatible con que gardara nel a arma usada na agresión. Os comerciantes de Ferrol alertan dunha vaga de furtos a plena luz do día e piden máis vigilancia policial. E non só iso, din estar atemorizados polos ladróns. Escoiten o relato dunha das vítimas. La cosa por aquí está bastante mal, todos los días nos entra alguno o anda por la calle asustando a la gente, porque la verdad que tenemos miedo, porque estamos aquí, nos sentimos desprotegidas, porque llamamos a la policía, puede venir, pero al final no hacen nada. Lo que queremos es que haya gente paseando por las calles, que puedan intimidar a estas personas para que no se atrevan, porque entran en las tiendas como si nada. Máis de 1.600 fogares en luz é a consecuencia dun apagamento rexistrado en varias parroquias de Nigrán nestas últimas horas. Onte á tarde, moitas familias dese municipio quedaron como ven, ás escuras. A máis de particulares, tamén hai negocios afectados que tiveron dificultades para atender a clientela en condicións. Marchouse a luz, entón aí xa os programas, o ordenador xa non temos acceso a receita electrónica. Bastante porque trabajamos con internet e non tenemos internet tampouco. ¿Entiendes? Entonces, claro, es un problema. Que ten linternas na casa, con velas, así, un medio así máis rudimentario, e faz un poquinho tamén, tomando así xa un poquinho así, con bo humor, pois faz un poquinho de vida familiar. Unha masa de frío do Ártico está a atravesar Galicia coa chegada do frío, tamén agroman as navizas. Estas verduras tan galegas xa se atopan nos mercados estes días e están en pleno esplendor. Son as primeiras navizas do ano, perfectas para facelo caldo. Despois virán os grelos. Home, agora está no tempo ideal para comelas. Se non se comen agora, despois xa pasa o tempo xa nada. Na Viza xa levamos días empezando a vendelas. Pensa que veu mal tempo, llovir o mal tempo, a xente tírase a verdura. A xente ten que venir, porque agora ese tempo apetece comer caldo galego. Sen noticias das dúas mulleres desaparecidas en Lalín e Avión. Unha ten 53 anos, a outra 73, pero en ambos os casos parece que se desorientaron. Son xa moitos días e a busca continúa con todos os medios posibles, pero con algo máis de desánimo. Son xa 4 días e 3 noites de xeadas sen rastro de Clotilde. Cada día que pasa, pois vai terminando, porque se van acabando as ideas, porque se van acabando as posibilidades tamén de supervivencia. E aínda así non queda outra que agarrarse a calquera cravo ardendo. Pois temos como un pouquiño de aire fresco con estas novas que conseguiron as pesquisas da Garda Civil para centrarnos un pouquiño máis nesta zona. Pode estar resguardado, non, do frío da noite, entón, mirar a beira dos valados, mirar a beira de, onde hai máis vegetación, non, que lle podese servir de abrigo. As cámaras dunha gasolinera deron a pista máis fiable dende que comezou a busca. Gravaron camiñando ás 3 da tarde. Podemos verificar a través das cámaras de videovigilancia que era esa señora, non, ca roupa que foi descrita que saiu da casa ese día. Unha área próxima de Lalín, concretamente en Filgueira, entón esa área xa recorremos, pero imos esta vez ampliar un pouco máis ca esperanza de poder atopala.
Con todo, valórase cada testemunho. Aínda hoxe alguén cría tela visto o mesmo luns que faltou. Polos arredores iban camiñando un pouco así como con ansiedade. Hai cans, helicóptero, drons, axentes da Garda Civil de la Liña das Aforas, tamén de Protección Civil de concellos veciños e moitos voluntarios, veciños que queren axudar. E nos o monte todo, conocemos todo, todas as esquinas, non hai ningún sitio en donde non teñamos pasado xa a bici. A situación é moi parecida en Avión. Manuela Conde falta dende o domingo, ten 73 anos e padece Alzheimer. O paso das horas, a friaxe das noites e as características da zona xogan en contra. Demasiado por onde buscar, moito monte abandonado e pouca casa. Aínda así, non queren desistir. Quedou visto para a sentenza o xuízo polo acoitelamento dun menor durante unha pelexa ás portas dunha coñecida discoteca en Santiago hai 2 anos. O fiscal mantén a petición de 9 anos de prisión por un delito de tentativa de homicidio, mentres que o abogado da defensa solicita a libre absolución por non quedar acreditado, segundo el, que o acusado fose o autor da agresión. 8 testemuñas que dunha ou outra maneira interviron ou presenciaron a pelexa en que se produciu a agresión o 8 de xaneiro de 2023 declararon na segunda xornada do xuízo. 2 dos amigos da vítima describiron o golpe co que presuntamente o acusado lle asestou a coitelada, aínda que ningún viu nese momento a arma. Llegó y no, fue fuerte, fue un golpe fuerte, claro, sí. Llegó y le metió así. ¿Y le metió así? Sí, por esta zona, yo creo que fue como de abajo arriba o una cosa así fuerte. Declarou tamén un dos axentes que detivo o acusado tras a agresión e os peritos médicos. Describiron as lesións sufridas pola vítima, o que tiveron que extirparlle o bazo e tamén unha ferida no abdome que presentaba o imputado. A acusación adxuntou un informe pericial do ADN da roupa dos implicados. Determina que o acusado tiña sangue da vítima no suadoiro que levaba e no peto do pantalón, compatible isto con que gardara nel a arma usada na agresión. Nas súas conclusións, o fiscal mantén a petición de 9 anos de prisión por un delito de homicidio en grao de tentativa, pena que a acusación eleva a 10 anos. O abogado da defensa solicita a libre absolución. Considera que non quedou demostrado que o acusado fose o autor dos feitos, a arma non apareceu e, en todo caso, actuou en lexítima defensa durante a liorta. O caso quedou visto para sentenza. A Policía Nacional detivo en Vigo un home por agredir presuntamente varios axentes. O arrestado tamén provocou danos graves no vehículo policial e noutros coches que se atopaban estacionados. Previamente foran os veciños os que alertaran da presenza dun individuo moi alterado na zona da travesía de Vigo que estaba golpeando turismos e mobiliario urbano. A chegada dos policías, cando trataron de detelo, o home emprendeuna a patadas e puñadas. Foi precisa a presenza de reforzos para reducilo. Está previsto que o suposto agresor pase a disposición xudicial ao longo desta xornada. E ingresa en prisión o presunto autor de varios roubos en inmobles cometidos dende o verán na provincia de Lugo, a maioría producíronse en Vilalba, onde residía dende agosto o home detido pola Garda Civil no marco da operación en Cornet. Tamén na capital chairega foi localizado un rocho onde almacenaba parte dos efectos subtraídos que foron postos a disposición dos propietarios. Os investigadores tamén lle atribúen numerosos danos ocasionados en portais e zonas comuns de edificios e en vehículos estacionados en garaxes. O valor dos obxectos e os danos ocasionados supera os 35.000 euros. E miren o que lles deu por roubar os ladróns en Cedeira. Alguén levou as casetas do refuxio para gatos que se instalaran en distintos puntos do municipio. Colocáranse para dar a cubillo e controlar as colonias felinas. As casiñas construíranse ademais coa colaboración do alumnado dun instituto local. Tanto dende a Asociación polo Benestar Animal de Cedeira como dende o Concello condenan estes feitos. Un familiar levaba días sen saber nada delas, chamou o 112, eles os bombeiros que entraron na casa e xa toparon a unha morta e a outra inconsciente, aínda que morreu tamén pouco despois no hospital. Nai e filla de 87 e 50 anos en Abegondo. De seguida lles contamos máis no Galicia Noticias. Seguen adiante os traballos para restablecer o tráfico ferroviario entre Ourense e Vigo logo do accidente dun tren de mercadorías esta fin de semana pasada. Nas últimas horas retiraron 7 vagóns que quedaran sobre a vía á altura das Neves. Aínda quedan outros 9 e a locomotora que tiraba do convoi de mercadorías. Prevese que os traballos duren polo menos 2 semanas. Mentres non se restableza a normalidade, os usuarios dos trens de pasaxeiros teñen que facer o traxecto entre Ourense e Vigo en autobús.
Comerciantes do centro de Ferrol denuncian ser vítimas de continuos furtos nas súas tendas. Aseguran estar atemorizados por individuos que rouban, segundo eles, con total impunidade nos negocios e piden reforzar a vigilancia para mellorar a seguridade na zona. A escena repítese con cada vez máis frecuencia nas tendas do centro de Ferrol. Individuos que entran con algunha excusa para logo roubar o primeiro que teñan a man. A moitos xa os coñecen e cando os botan responden con ameazas. Yo me enfrenté a varios, les llamé la atención por esto y a ellos les da igual. Incluso alguno pues, me estaba amenazando y tuve que llamar a la policía. Que entran en las tiendas como si nada y la verdad que estamos asustadas. Cada día uno nuevo nos viene por aquí, nosotros avisamos a los otros comerciantes de la zona para que estén prevenidos, pero estamos asustados. Todos los días tenemos algo. Na mercería de Olegario entraron ata 4 ladróns diferentes no mesmo mes. Actúan con total descaro, di, e non teñen medo ningún das cámaras que os graban. O certo é que poucos destes episodios rematan en denuncia. Y lo que sí que te digo es que les da igual. Ellos saben que por lo que te roban no les va a pasar nada y a lo mejor, no sé, a lo mejor hay alguno que hasta quiere que lo detengan, no lo sé, pero lo que sé es que no tienen miedo ninguno. A visita dun individuo ameazando os comerciantes cunha pata de cabra na man foi a gota que colmou o vaso da paciencia. Piden máis vixilancia policial para poñer freo a un problema que tamén afecta aos taleiros da contorna. También hay mucha preocupación porque toda esta gente roba bolsos en las terrazas. Entonces ya no solo es un problema del comercio, también es de la hostelería. Lo que queremos, por lo menos eso, que estén por la calle y que las personas estas, pues que no se atrevan a entrar así en la tienda como si nada. Que tenemos un poquito de miedo. Sí, que patrullaran más y también que se implantase lo que es la policía de barrio, que sabemos que funciona muy bien. A Asociación de Comerciantes xa lle trasladou a súa preocupación ao Concello que se comprometeu a tomar medidas. Os comerciantes agardan que a tranquilidade regrese canto antes e que as tendas poidan amosar a súa mellor cara para a campaña de Nadal. Na Pobra do Caramiñal, un home resultou ferido ao precipitarse do tellado da casa. Parece que estaba pintando a fachada cando cedeu un tragaluz, unha prancha de urolita transparente e o home caeu 6 metros abaixo ás escaleiras interiores da vivenda. Son estreitas, así que a falta de espazo complicou a evacuación. O home permanece en observación no Hospital do Barbanza. En principio, e malia o aparatoso da caída, non ten nada roto. Imos xa con ese extraño suceso en Abegondo, onde os bombeiros acudiron a unha casa despois de que unha muller de mediana idade botara varios días sen acudir ao seu traballo no Hospital da Coruña e atoparon a ela morta e a nai inconsciente. Reyes, sábese xa o que pasou? Sí, os primeiros en chegar a este domicilio foron os bombeiros de Betanzos alertados polo 112. Unha vez aquí o que fixeron foi acceder á vivenda a través da ventá do cuarto de baño e abriron a porta. Cando conseguiron acceder os servizos sanitarios e os axentes da Garda Civil, o que se atoparon no cuarto onde dormían as dúas mulleres foi a de mediana idade xa falecida e a súa nai de 87 anos con síntomas de desfalecemento. Foi atendida aquí nun primeiro momento e despois foi trasladada ao CHOAC onde esta mañá soubemos que xa falecera. Polo momento, mantéñense abertas todas as liñas de investigación e estáse á espera do resultado da autopsia para poder determinar as causas deste tráxico suceso que causou unha gran sorpresa entre os veciños deste lugar de Abegondo. Sorpresa e conmoción neste lugar da Peneda, en Abegondo. Mucho, porque ahí vivía la señora mayor, pero estaba muy bien, que estaba siempre ahí en la huerta y tal, y una hija. Parece ser que trabaja en Coruña. Compraron ahí la casa hace poco y bueno, claro que está uno medio fastidiado por la noticia, claro. Este veciño foi un dos que onte á tarde houve a ambulancia, bombeiros e Garda Civil diante da casa das vítimas se achegou a ver que pasaba. Yo pregunté lo que pasaba y tal y había un chico que creo que dijo que era sobrino de ellas y yo tampoco quería molestar. Y sí, un bombero creo que me dijo que había una fallecida y una señora mayor que estaba inconsciente. Y es que no sé más.
A muller que atoparon morta tiña 50 anos e era enfermeira no complexo hospitalario da Coruña. Foi un familiar que, tras levar varios días sen saber dela, alertou o 112, que a súa vez mobilizou en primeiro lugar os bombeiros de Betanzos. Cando chegaron á vivenda, para evitar romper a porta principal, decidiron acceder ao interior a través da ventá do cuarto de baño. Despois, abriron a porta. No lugar xa estaban os axentes da Garda Civil e os sanitarios do 061. Foron directos ao cuarto onde dormían as dúas mulleres e ali foi onde atoparon unha delas xa morta, sen sinais de violencia, e a súa nai de 87 anos ao seu carón con síntomas de desfalecemento. Trasladaron ao Chuac inconsciente e ali faleceu pouco despois. Agora, a Garda Civil investiga este tráxico suceso. Polo momento están abertas todas as liñas de investigación e agárdase polo resultado da autopsia para poder esclarecer que foi o que pasou no interior desta vivenda. Máis de 1.600 fogares en luz é a consecuencia dun apagamento rexistrado en Nigrán nestas últimas horas. Onte á tarde moitas familias quedaron ás escuras en polo menos 5 parroquias. O corte do suministro din dende Naturgy foi por unha avaría na liña de media tensión, pero os veciños aseguran que son cortes que se repiten case a diario. Así, as escuras remataron a xornada os veciños de 5 parroquias de Nigrán. Quedaron sen luz durante 6 horas e media e houbo que tirar de candeas para continuar co día porque non volveu ata 1 da mañá. Con el teléfono, linternas. Elas todos, claro, que habíamos de poñer que non tiñamos. Tuvemos que descer de campi, non? Tendo que ten linternas na casa, con velas, así, medio así máis rudimentario, e faz un poquinho tamén de, tomando así xa un poquinho así, con bo humor, pois faz un poquinho de vida familiar. Porque trabajamos con internet e non tenemos internet tampouco, entendes? Entonces, claro, es un problema. Os veciños din que levan case unha semana con paros intermitentes que se repiten cada día. Son de minutos, pero poden danar os electrodomésticos. Marcha mejor 3 minutos, 5 minutos y ya vuelve. Y va y viene y a veces estropea alguna cosa porque viene con mucha fuerza, ¿sabes? Entonces a veces pues estropea la lavadora, la nevera. Foron intermitentes ou cando veñen, ou non che veñen ca tensión adecuada ou che veñen con máis tensión da que deben, e para estropearse o que son os electrodomésticos, vamos, é un tema de primeiro orden. Ainda estuveramos o día antes, pero que foi o día antes, tamén, ainda ben media hora. Sí, é de o anterior como uns 5-10 minutos. Empresas, bares destas parroquias, tamén un ximnasio e unha farmacia viron interrumpida a súa actividade. Temos acceso á receita electrónica, entón a verdad que moi presos nese sentido porque non podíamos dispensar. Además te paraliza porque al no haber el ordenador no hay comunicación con sanidad, no puedes hacer nada. Tuvimos 4 móviles, de un lado 4 móviles del otro y con las luces de los móviles terminamos la clase que incluso, bueno, pues tuvo su momento de gracia. Pero ya la siguiente clase con adultos es imposible de hacerla, ¿no? Naturgy confirma que foron 1.600 usuarios os que quedaron sen luz entre as 6:30 da tarde e a 1 da mañá. A causa deste último apagamento din que é unha avaría na liña de media tensión. A un mes de que remate o outono, Galicia afronta un episodio de frío polar que mesmo semella que estiveramos xa no inverno. Na cidade de Lugo o día amencía con 1 grau e a máxima da xornada roldará os 10 e a situación será semellante mañá e pasado. Ali está Xoel, que sensación térmica tedes hoxe aí? Pois agora mesmo, Raúl, os termómetros aquí na capital da provincia de Lugo non superan os 9 graus de temperatura, pero o vento está facendo precisamente que a sensación térmica sexa sensiblemente inferior, alrededor duns 6 graus de temperatura. Unha situación que se repite non só na cidade da Muralla, senón tamén en moitos outros puntos do interior da nosa comunidade. Vímolo ao longo desta mañá, os datos de Meteor Galicia rexistraban, por exemplo, 0 ou 1 graus en puntos como Verín ou Lalín e ata -4 en puntos da provincia de Ourense como Cabeza de Manzaneda ou no concello da Veiga. O motivo é a entrada desa masa de aire polar que penetrou pola Península Ibérica e que está facendo que baixen non só as temperaturas, senón tamén a cota de neve que podería chegar a situarse alrededor dos 800 metros. Se ata cando nos vai acompañar esta masa de aire frío? Pois previsiblemente ata mañá, a partir do sábado, entraría outra masa de aire atlántico máis cálida que fará que suban tanto as temperaturas como esa cota de neve. Unha masa de aire de orixe ártica é a responsable deste frío que vive Galicia. O termómetro marca temperaturas baixo cero e así seguirá todo o día nas zonas máis altas das provincias de Lugo e Ourense. En Manzaneda estaban a -3 graus a media mañá e aínda se espera un descenso d'1 grau nesta xornada.
A mínima do país rexistrárona na comarca de Valdeorras, no concello da Veiga con 4 graus negativos. Agora xa temos que empezar a encender o lume, que xa vai fresquiño nos pueblos, ainda máis frío que aquí abaixo. Sí, más frío que el año pasado, sí, para esta fecha de otoño. Ayer estaba -1 y hay que encender la calefacción ya antes, ¿no? Estábamos no verano do San Martín, o San Martín já pasou e agora ten que vir o frío. O frío fai nos falta, sí, exacto, e para as matanzas que nos van vir agora pronto tamén, entonces sí que se agradece. Con temperaturas por baixo dos 10 graus e con xeadas en moitos puntos do interior, todas as pezas de abrigo son necesarias para sair á rúa. Levo chaqueta e a zamarra de baixo. Yo puse ayer camiseta por primera vez. Y ya ve cómo vengo abrigada. Y no puse los guantes porque no los encontré. Xa tiñamos ganas de que nos viñera. Que parara un poquinho de chover e que nos viñera un poquinho de friño para poñer as cazadoras, lucir os abrigos e tal e cual. Hai no que levar, hai que andar abrigado un pouquiño e xa está. Non hai problema. A chuvia cae en forma de neve por riba dos 800 metros. Nos Ancares e no Cebreiro xa caeron as primeiras folerpas, pero de momento non haberá moita acumulación de neve. Eu fixo frío, que estaba, cando me fun á cama estábamos adobrados e algo, non? Xa se notan as heladas. Non se agarda melloría ata o sábado, cando as temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso que virá acompañado de chuvia en toda Galicia. E coa chegada do frío comeza tamén o tempo dun produto moi galego. Chegan aos mercados as primeiras navizas do ano. Na Praza de Abastos de Ourense, os postos tínguense estes días de verde e din que xa notan un aumento da venda deste produto típico do outono. Primeiro chegan as navizas, logo os grelos. Ca baixada das temperaturas, as navizas son as protagonistas estes días no Rianxo. Dous destes e un do pequeno. Dos grandes, Sí, dos grandes e un do pequeno. Home, agora está no tempo ideal para comelas. Se non se comen agora, despois xa pasa o tempo xa nada. A xente ten que venir, porque agora ese tempo apetece comer caldo galego. E a naviza xa levamos días empezando a vendelas. Pensa que veu mal tempo, llovir o mal tempo, a xente tírase a verdura. Neste posto contan que chegan moi frescas de produtores dos arredores de Ourense e de Verín tamén. E bo produto, porque levamos uns tempo non choveu, pero agora empezou a chover, choveu a semana pasada unas aguas, muchas aguas, así que entonces tiene que ser bo este ano. Os prezos están entre os 2 e os 3,50 € dependendo do tamaño do mañuzo, iso sí, mellor acompañadas con algunha carne. Ahora é época da naviza, da naviza. E como te gusta comela a ti? A mí é grelo. Eu cocidas con patata cocida e un chourizo e nada máis. A mí, cocidos con chourizo. De cocidas, despois con refrito. É si, bueno, se hai que comerse en refrito con aceite tamén se comen, pero bueno, a naviza comese con un pouco de la con a ver, que estiven aderezada, como galleguiños e nada máis. E por se hai dúbidas, primeiro ven a naviza e a partir de decembro ou xaneiro o grelo. Isto que levas ti é naviza, pero logo isto é grelo. A naviza é o que máis está triunfando, porque o grelo, aínda que certo é que si é grelo, pero ten distinto sabor a cando é o propio grelo. Primeiro é a naviza, e depois máis adiante ven o grelo, que cando boto eu chamo o xurmelo. É un dos produtos máis buscados no outono e as navizas son un dos ingredientes imprescindibles do caldo galego. Un caldo de navizas foi unha boa agua, pois con os codillos, unha grasiña, un guaxiño de ternera e despois patata, unhas fabas, o mellor, que coza moi lentiño. Un sabor humilde, pero típicamente galego, que sabe a fogar e a tradición. Por segunda vez no último mes, o sorteo do Euromillóns deixou un premio na comarca do Barbanza. Tras o boleto agraciado cun €1.000.000 hai 2 semanas en Rianxo, desta volta a sorte sorriulle unha papeleta vendida nunha administración de Boiro. VPV 65531. Unha combinación de números e letras que pode parecer aleatoria, pero que se converteu en motivo de alegría no concello de Boiro dende o pasado martes, pois corresponde a un boleto premiado cun €1.000.000 no sorteo El Millón do Euromillóns. A papeleta foi selada na administración número 2 da localidade, ubicada na rúa Doutor Santos Mieites, e a identidade do seu propietario continúa a ser un enigma. Dende o establecemento non contan con averiguar de quen se trata, pero si aseguran compartir a ledicia do agraciado dende que recibiron as boas novas na noite do sorteo, especialmente porque se trata do primeiro premio millonario que repartiron na súa historia.
Pois enterámonos por loterías, que cando sacan o resultado, pois din onde foi sellado. Entonces xa dixo que fora sellado en Santos Mieites aquí. Entonces, nada, quedamos moi contentos. Claro, 1 millón de euros. Nada, alegrámonos moito de quen lle tocara que o desfrute. Facendo balance, na administración boirense aseguran que non é a primeira vez que lle sorriu a sorte no que vai de ano, pois xa venderan unha papeleta premiada con máis de 6 cifras no mes de febreiro. Con todo, non se conforman e encaran o sorteo extraordinario de Nadal coa ilusión de repartilo gordo. Este ano tuvemos un no mes de febreiro de 161.000 euros en Abonoloto. Ahora tuvemos e nada, entonces ahora quedamos para ver se no Nadal tamén sacamos o gordo. Todo nun 2025 que está a ser, en xeral, un ano de fortuna para a comarca do Barbanza, pois co repartido en Boiro suma 2 premios d'1 millón de euros en menos dun mes. O anterior caeu hai 2 semanas en Rianxo. Moitos escolares galegos foron hoxe a clase co pixama posto para visibilizar o dereito de todos os nenos e nenas a medrar en familia. Trátase dunha iniciativa que a Asociación de Familias Acolledoras desenvolve cada ano neste Día Mundial da Infancia. Os nenos e nenas non solamente son o futuro dun país, son o presente, son persoas, suxeitos de dereitos. Teñen o dereito a medrar en familia e o dereito ás súas orixes. Vamos a traballar sobre isto, non? Máis de 17.000 menores viven en centros de acollida en España, segundo os últimos datos da Asociación Estatal de Acollemento Familiar. Neste Día Mundial da Infancia, profesores e alumnos de 60 colexios galegos acudiron á clase en pixama, co obxectivo de visibilizar o dereito a vivir en familia dos menores. Cando ti na túa etapa de infancia estás integras ben o teu desenvolvemento a todos os niveis, ti podes ter unha vida adulta funcional. Se non o tes na infancia, pois moi dificilmente tes unha vida adulta funcional, non? E moitas veces, por iso, o círculo que non remata, non? Nenos e nenas que estuveron no sistema de protección e moitas veces acaban sendo pais e nais de nenos e nenas que volven ao sistema de protección. Todos os países do mundo, agás Estados Unidos, ratificaron a Convención sobre os Dereitos do Neno, que compromete a respetar o interese superior do menor. Pero a realidade é outra, especialmente en lugares en conflito como Gaza ou Sudán. En Sudán, los niños y niñas llevan más de 2 años y medio en medio de un conflicto devastador y además con una situación de crisis nutricional, incluso en algunas zonas de hambruna, y con brotes de enfermedades como el cólera o el sarampión, porque todo el país está colapsado, no hay servicios de salud y vemos prácticamente 30 millones de personas necesitan ayuda humanitaria, de los cuales más de la mitad son niños y niñas. A exclusión social da infancia é tamén un problema preocupante en países desenvolvidos. En España, a UNICEF reclama medidas estruturais para diminuir a pobreza infantil. O último informe que presentouse hace pouco sobre pobreza infantil en España dá unha cifra dun 29% de niños e nenos e nenas en riesgo de pobreza infantil. É moi preocupante, sobre todo porque aínda que hai medidas para evitala, as medidas teñen que ser de carácter máis estructural, como pode ser ayudas directas a familias, acceso a la vivienda. Miramos agora cara á rede viaria galega que acumula 14 dos tramos de estrada máis perigosos de todo o ámbito estatal. 3 deles encóntranse na provincia de Lugo, todos correspondentes a estradas nacionais, o seu paso polos concellos de Begonte, Mondoñedo e Palas de Rei. O tramo de estrada máis conflitivo na provincia de Lugo encóntrase no quilómetro 530 da Nacional Sexta, cun índice de perigosidade 16 veces superior á media estatal. Son datos do último informe elaborado por automobilistas europeos asociados que revela que os puntos con maior risco corresponden a estradas nacionais. Outros treitos perigosos atópanse na Nacional 547 en Palas ou na Nacional 634 en Mondoñedo, pero hai moitos máis. É o caso da Nacional 540 á altura de Meixón Frío, en Taboada, onde se registraron numerosos sinistros nos últimos anos. Houbo accidentes graves, houbo salidas de vías, houbo moitos rebentos de rodas, e colisións entre uns vehículos e outros, e en algún caso tuvo que vir a ambulancia recoller a xente que tuvo accidente. Alguna salida de vía e tamén algunha colisión,
Porque o non haber un arcén como Dios manda, tú ves co coche e alguén se despista e non tes pa onde apartar, apartas pa cuneta. Hai escasos meses, o pavimento da estrada foi renovado. De feito, os residentes na contorna confirman que se reduciu a sinistralidade. Agora no verán anduveron arreglando casi todo o tramo da carretera e notouse moito, a verdade, e esperamos que haxa menos sinistros e que nos mellorou moito a vida a hora de circular pola vía. Tal e como a deixaron agora, se supón que arreglando o firme iban a evitarse moitos accidentes. Pero poden ustedes comprobar como quedaron os accesos. Entonces, isto é un parche mal botado. No caso deste tramo perigoso, a vía foi asfaltada de novo tras anos de queixas por parte dos usuarios. Na parroquia de Laraxe, en Cabanas, un camión arrancou o cableado de comunicacións da estrada de Fonfría. A infraestructura xa foi reparada, pero os veciños do lugar advirten que a altura da instalación continúa a ser insuficiente en varios tramos da vía. Os veciños da estrada de Fonfría, unha vía situada na parroquia de Laraxe do concello de Cabanas, levan alrededor dun ano denunciando que os cables de telecomunicacións que pasan pola zona están suspendidos a unha altura insuficiente. Este luns, un camión dos moitos que frecuentan a estrada enganchouse nel e arrincou parte da instalación ao seu paso, provocando un corte na circulación da vía e deixando moitos veciños sen conexión a internet. Escoitei no que cando veu o fillo de traballar dixo que arrancaran ali un poste. Porque nosotros estamos sin internet tamén. Ás 7 da tarde, máis ou menos, nos fallou a televisión. Pensamos que era un problema de electricidade. Pero aí quedou a cousa. Hasta chamamos ao fillo e lle comentamos, veu outro día, ao mediodía, e mirou e dixo, mamá, nos falta la fibra. Se ben a instalación xa foi reparada e situada a unha maior altura no tramo afectado, a veciñanza advirte de que non se trata do primeiro incidente deste tipo na zona. Sinalan, ademais, que o problema continúa vixente noutros puntos da vía. Xa leva un tempo, e agora puñaron a internet, mira cantos cables hai aí, e todos polo medio das ramas e dos árboles. Aí atrás un veciño viña co remolque, unha escaleira nel, enganchouse xa nos cables. E ese día xa chamou a Guardia Civil e todo denunciou, pero desde aquela non, non sei que veu, pero non fixeron nada. Os empresarios do Concello de Barro están fartos de quedar, segundo eles, incomunicados. Aseguran que teñen moitos problemas coas liñas de teléfono e internet. Os postes son vellos e ceden nos días de temporal, e a isto hai que sumar problemas como o último que tiveron, un roubo de cable de cobre que os deixou máis dun día sen servizo. Para as empresas e os negocios, quedar hoxendía sen internet ou teléfono é sinónimo de perder cartos. Sábeno ben en Barro. Veñen de estar máis dun día sen conexión e non é a primeira vez. Eu teño unha empresa de tratamientos de agua que aquí teño varias persoas que chaman para quitar as visitas do día seguinte aos técnicos. Hoxe teños na casa sin traballar, porque onte non puderon traballar, non temos nin teléfono nin internet. Que a la hora de facturar, de mandar el cierre de caja a asesoría, pues no se pudo hacer. Para facer os pedidos, hubo que chamar ao centro, dicirle que non podíamos mandarlle o correo electrónico, o meu compañeiro tuvo que estar ao teléfono prácticamente toda a mañán. As conexións van todas por wifi, necesitamos estar conectadas as impresoras, os ordenadores, todos os equipos. Os días que pases temos que usar os dispositivos móviles para compartir o acceso a internet, pero ainda así é un problema moi gordo. Desta vez foi polo roubo de cobre no tendido, pero aseguran que teñen sofrido tamén problemas polos temporais que tiran os postes. Os postes do teléfono son os mismos de fai 20 ou 30 anos. Entendemos que deberían facer todo o posible para soterralos, porque iso evita, sobre todo, os sabotaxes, vale? Pero sobre todo tamén as inclemencias climáticas, cando hai un vento moi forte, pois pode caer un pau. Nos podemos entender que haxe un sabotaxe, pero que non é de recibo que estemos 2 días sin conexión. E sin saber cando se vai restablecer. Tampouco nos dan unha razón, ni solucionan, ni hacen nada. Igual tendrían que buscar unha solución para que non se produjesen tantos robos, bueno, que non fuese tan fácil, por lo menos. Os empresarios están fartos desta situación, pero non son os únicos que a padecen. A familia na casa
con xente maior con teleasistencia, os rapaces sin poder ter internet para facer os deberes, ver simplemente despois de traballar todo o día, chegas a casa e queres ver unha serie de televisión e non podes vela, o sea que é un problema bastante grande. Urxenlle a compañía telefónica que busque unha solución para evitar novos cortes no seu servizo. Antes de marchar, temos que darlle as grazas de novo por ser fieis aos informativos da Televisión de Galicia. O Galicia Noticias deste mércores foi líder na súa franxa horaria cun 22,8% de audiencia e o Telexornal na súa, cun 18,1%. Con eles os deixamos xa, liderados por Marta Darriba. Grazas pola compaña e moi boas tardes.